Vía Romana, Ternera Gallega e Pescados Bermúdez patrocinan este programa. Benvidos a Tanto Gusto. Volvemos ao fogar do Selmo e, como non, atopámonos como na nosa propia casa despois de tanto tempo, chegando ata aquí a desfrutar da comida que teñen e dos magníficos produtos, sobre todo. Manolo, Tanto Gusto. Un gusto meu. Dicía eu que despois de tantos programas, ti me dicías incluso, que vamos a contar? Ufa, sempre hai moito que contarme sobre a vosa casa. A verdade é que un síntese como na súa casa, cando ven aquí, primeiro porque sodes restaurante, pero tamén sodes unha casa rural, entón ten ese espacio todo como moi caseiro, e despois tamén polas comidas, porque son comidas con esas recetas antiguas, non? Sí, a receta pues, casero tradicional de sempre. De feito, bueno, a muller que é a cociñeira, pues, todas as comidas que fai foron as recetas heredadas, sí, digamos, de súa nai ou de familiares ou de tradición, ¿no? A pesar de que estudiara a cociña, pero bueno. Sí, bueno, pero esas recetas que, esos pequenos segredos que teñen as nais e as aboas, sí, vanse pasando. Sí. Vos sodes sobre todo coñecidos polo porco celta, que criades aquí o carón. Ahora hai unha chea de, estamos vendo desde aquí unha chea de porquiños pequenos. Pequenos, sí, pequenos e grandes, sí. E non me dicías que esta noite que tiverades un... Sí, un parto, un aumento da familia. Cantos porquiños nacen dunha cama? Non sei se chaman camas. Bueno, pues sí, camadas, de unha a outra e diferencia. Antonte para unha e trouxo 15. 15, esta noite para unha e trouxo 12, non sei que, pero bueno, por aí entre 8 ou 15 é a media, digamos. Menos mal que o ser humano é o porco diferenciase, porque se nun parto chegan 15 fillos seguidos, sí, chegan ben de un en un. Sería tremendo. Dicía eso, que aquí sodes moi coñecidos polo porco celta, o que sacades moitísimo proveito, e pola tenreira cachena. E unha das cousas máis ricas que eu provei na miña vida foron os vosos cocidos. O voso cocido con porco celta, con tenreira, ca verdura, verdade? Sí, con todo, como ten que ser un auténtico cocido galego, non? Porque agora que empeza xa o frío, xa empeza como a entrar ganas de... Sí, xa, de feito, xa fixemos por encargo, claro, algúns cocidos, xa estamos, o tempo xa o permite. Pero bueno, o tempo xa permite, pero tamén permite, pois como hoxe, por exemplo, estar aquí nun dos recunchos do fogar do Selmo. Está en Urdilde, que eso non deixemos aínda. Está en Urdilde, a 15 minutos de Santiago de Compostela. Me parte moi doado chegar, porque ves pola autovía e xa chega un punto en que aparece un cartel que pon Casa Rural, xa te metes, non hai perda, en 15 minutos de reloxo estás aquí. Hai que reinventarse, hai que cambiar a carta, poñer cousas novas. Entón, por exemplo, este ano, unha das vosas apostas é isto é cordero lechal, non? Sí, cordero lechal galego. Sí, non o criades vos, igual que a tenreira cachena, pero supoño que, como todos os produtos, elexides... Sí, de confianza e miramos onde comprar un produto de calidad, que é a base pola que nos partimos, lógicamente, para intentar dar o mellor produto que se merecen os comensales, os clientes, ¿no? Claro, porque ao final o cordero ten a preparación clásica de sempre, cunhas pataquiñas, supoño que en tarteira rematado no forno, ¿no? Sí, vai ao forno. Leva uns pementos, pero bueno, a preparación é como a de toda a vida. O importante aquí é o produto. O produto é a base de calquer plato, está claro. Sempre tendemos a facer un produto o menos condimentado posible, digamos, ¿no? Que sea o máis natural posible. Incluso os condimentos, isto, vou poñer a man, isto como unha especie de romero, non? Tomillo. Tomillo, que se pode ver, aquí estamos ao lado del. O tomillo limonero creo, sí. É voso, claro, quero decir, temos aquí na horta. As patacas son vosas. Tamén. As patacas teñen unha pinta que non me vou resistir a probar unha pataca. Teñen unha pintaza.
Qué ricas. Saben como as patacas de toda a vida. Sí, sí, hombre, que son as de toda vida. Sin químico ni nada. Abono orgánico y nada más. Claro, abono orgánico, nin que non tivera de ser abono orgánico, non? Sí, Unha sí, chea del. sí que hay. Cordero lechal con patacas. Esto vai por encarga, está en carta. Sí, hay que encargar siempre. Ahora entramos otra vez una campaña de autónomo gastronómico que Volvedes a entrar outra vez a da Xunta, sí, non? de Tour Galicia. Bueno, nos apuntamos también, como todos los años que le vamos ca casa. Este ano pues temos de novedad o plato o cordeiro lechal ao forno. Aparte, outro segundo plato que temos, bueno, temos dous. Sí. Un é o cordeiro e outro é o de sempre, o porco celta, O porco degustación. celta, pero que o porco celta Que non era pode faltar. delicioso, delicioso. Está rico, sí, a verdade que a estrella da casa é o celta. Isto acompáñase, por exemplo, dunha ensalada de tomate, deliciosa tamén. Pero Tamén. claro, o problema sería que tidas este produto de primeira, cunha calidade estupenda, con este pan de pueblo que amiga e que sabes, é todo compacto, que mañán está ainda máis rico Está bom. que hoxe. E claro, o problema sería que ti lle pusieras, por exemplo, un tomate destos que sabe Dios de onde ven. De onde ven, que non ten sabor. Tomate do país. O tomate tamén do país, E a efectivamente. cebola E a cebola tamén é do país. tamén é do país. Tamén a poñemos. Todo do país. Un bo aceite, un pouquiño de sal. Un bo e aceite xa de está. oliva e un sal, ben. Se ao final aquí é desfrutar do entorno, do fogar do Selmo e de ese produto clásico De toda a vida, sí. de toda a vida. E para rematar, por exemplo, un xantar destas características, unha tarta de queixo feita tamén na casa. Sí, por suposto. Por eso é irregular. Por eso non é unha tarta de queixo que sexa completamente plana. Claro, non. Existen a súa forma. Claro, pero eso tamén fai, eso que o que demostra é que se acaba de facer aquí. Sí, hai que seiros. É fresca, eu proveina antes, está deliciosa, porque xa sabes que unha das miñas debilidades son os postres e fai a túa muller tamén. Sí, fai elas. Outono gastronómico, entón, a partires de... O 15 empezamos xa deste O sea, mes a pasado, mediados de setembro. o sea, empezaste xa en setembro e vai hasta... 15 de diciembre. Ata o 15 de decembro, ainda hai moito tempo. Sí. Isto do outono gastronómico tiña tamén como uns paquetes con noites, Sí, non? con noite, estancia dunha noite e comida ou cena Sí. a elegir e o desayuno, pois un módico precio de 110 euros por parella. Por parella, o sea, leva a estancia, a cena Eso, e o desayuno. desayuno. 110 por parella. Por parella. O sea, cada dous, non é 110 por persoa, 110 por parella. O Por máis parella. fácil é meterse en Tour Galicia e ali aparecerá toda a información. Están todos os datos. E haberá moitos sitios, supoño. Moitas casas. Este ano Claro. creo que estamos en 200 casas. Pero non hai que ir ás 199 restantes. Bueno, sí que hai que ir, pero primeiro, para descubrilo, o mellor que poden facer é vir ata Fogar do Selmo, que están aquí en Urdilde. Eu insisto, porque é real, a 15 minutos de Santiago, Santiago. que tampouco é... E a 15 minutos da praia tamén, A de 15 de minutos Noia. vale, claro, estades aí... A mitad de camiño, xusto. O sea, que a persoa que se ven a hospedar aquí nos meses vos de verano, por exemplo, verano. está encantada. Sí, desde logo a situación agradecen e sempre nos están, vamos, elogiando ca situación, porque vayas a calquer punto de Galicia que vayas, digamos, o punto céntrico é Santiago, estás a 15 minutos, está moi ben situado, moi ben comunicado. O vosso forte son as carnes. Sí, non cabe duda que sí. O voso O forte porco son... celta, a ternera cachena e agora o cordeiro lechal. Seguides facendo cocidos por encargo, tamén o recordamos, uns cocidos do máis xenerosos, porque aquelo era era tremendo. E despois seguides preparando a tenreira de cachena como facíades, tamén era como unha especie de, bueno, cunha preparación... Sí, a preparación é similar, moi similar a isto. Leva a patatiña esta tamén asada, pequena. Xa me estás falando da patatiña asada, co boa que está a patatiña asada, é que están, que ricas. E bueno, forno e condimento mínimo posible e nada máis, que o produto ten que saber o que é, non? Cambio porco sí que se fai como unha especie de plancha, non? Faise a plancha, pero o condimento non leva ningún. Leva sal e un pouquiño de allo. E nada máis, E é nada verdade, máis, estaba nada delicioso. E despois tamén, claro, moita parte do porco utilízase para certas cousas que facedes para, por exemplo, para cocido. O que son
os chourizos, Chorizo, eso sí. todo seguidelo facendo vos Sí, sí, aquí. elaborado chorizo o facemos, está claro, sí, e ten moito éxito, está moi bons, claro. E a miña pregunta é, ti de toda a vida facías estes procesos ou tuveches que recuperar procesos que se facían antes? A ver, eu tiven antes unha profesión de carniceiro, Claro. entón, pois, botei casi 18 anos elaborando pois, chorizos e cortando carne. Entón Unha, aí, unha claro, pequena idea teño. claro, non unha gran idea, claro, aí tamén está o secreto de que teña un bo corte a carne, porque, claro, moitas veces miran as pezas, bueno, nos porcos, claro, tedes que despezalos vos, Sí, despezos. pero, por exemplo, o cordeiro supoño que verá nunha peza, co cal hai Sí, que... hai que cortar. Claro, pero tamén hai que saber, porque se pode facer unha auténtica Sí, escabechina. mellor ou peor se pode facer. Porque hai unha loita moi grande nos cortes, sobre todo entre os españoles e os argentinos. Xa. Porque cada un que ten o seu reivindica... corte, sí, dentro do que é España, pues, cada zona ten o seu típico corte, ¿no? Porque depende moito de como cortes unha peza, que sala dura ou que sala blanda. Sí, a hora de... ten que ver. Tens que pillar a veta, como é, e hai que cortar non a veta, sino outra vez. Ti tiñas un secreto que non me contaras hasta ahora, que era ese, eh? Por eso estaba... Ahora se explican moitas cousas de que boa estaba, de como estaba todo. Tamén está o produto, que o produto é magnífico, sempre o digo, o produto do Fogar do Selmo é magnífico, é produto de primeira, pero claro, tamén está o todo o que sabe este home de como traballar de, ese... de corte, de elaborados. Claro. Tamén, xa que falábamos antes dos chourizos, claro, para os chourizos, moitas veces, como esa carne que non se ve, que queda como un mezcladillo, bueno, as carnes baixan un pouco de calidade. Vos utilizades carnes de primeira do porco. Sí, utilizamos a carne de celta, lóxicamente, pues, xamamos no meto, que os xamamos curámolos todos, pero si a paleta e os recortes que sempre se meteron, co seu touciño e como se fixo sempre na casa, o chorizo tradicional, non? Xamóns, faz xamóns. Sí, curo xamón, sí. Pero xamón tipo xamón de... Xamón serrano de... celta. Sí, para sacar unhas Sí, claro, por suposto. E como salen? Estupendos, Pues claro. eu creo que extraordinarios, hai que probalos, pero sigues facendo... salen ben. Quizás o único inconveniente que tenga é que hai que esperar un tempo largo para poder degustarlos. Tanto tempo. Necesitan alrededor de 3 anos para curar un bo xamón, digamos, deste calibre, pues son xamóns máis grandes que os estándar, digamos, de ibérico tal, que, pues, que ten 7 kilos, 8, estos ten pues, unha media de sobre 12 kilos. Entón, ten moita grasa e o proceso de curación é máis lento, para deshidratalos leva máis tempo. En torno a 3 anos. Cando chegarán á mesa do Fogar do Selmo? Bueno, hai que contar xa e xa levamos uns anos curando e, bueno, sempre pois aí. Xa se pode, Xa hai depende unha da reserva. zona, xa se pode Sí. empezar a Sí, probar ese xamón. estamos cortando xa. Pero son unha ideaza, É outro atractivo para vir ata aquí a Sí. probar o Teño un xamón. sabor característico, non ten nada que ver, pois por comparar un ibérico con outro, ten o seu sabor característico, considero que están moi bons. E que non lle merece nada aos ibéricos. É diferente, pero ten en calidad, pois digamos, unha similitud. Pois hoxe, como dicía, estamos no Fogar do Selmo, está en Urdilde, a 15 minutos, vou a decir o que dixo Manolo, a 15 minutos de Compostela e a 15 minutos das praias de Noia. Están aí no medio. Dende Compostela é moi fácil, autovía, e xa chega un punto que xa ves un cartel de casa rural, meteste en 2 minutos Sí. estás aquí. E hoxe, por exemplo, que nos propoñían dende o Fogar do Selmo, que nos propoñía Ana, ti nos propoñías falando, pero Ana foi a que elaborou, Sí. era, por exemplo, este cordero lechal, preparado o estilo de toda a vida, cunhas patacas que dou fe, porque as provei xa 2 veces, deliciosas, unha ensalada típica clásica de tomate, con tomate e cebola do país, un bo aceite e un pouquiño de sal, e tamén, o que? Unha tarta de queixo, destas feitas na casa, con vos ovos e con todos os ingredientes. E que se coidan todos os detalles aquí, ata o pan, este pan de pueblo que aguanta os días que faga falta, e incluso está máis rico. A min amiga gústame máis cando pasan xa un par de días. Que está menos Sí. esponxosa, sí. Está como máis compacta. Sí, sí. Manolo, tanto gusto. Tanto gusto.